Preto de 130 nadadores daranse cita mañá na praia de Coroso para participar na 31ª edición da Travesía a Nado. A proba contará con 4 distancias diferentes, adaptadas ás distintas categorías. A praia de Coroso volverá a converterse mañá nun escenario deportivo. A partir das 11 da mañá, preto de 130 nadadores participarán na 31ª edición da Travesía a Nado Praia de Coroso. A competición, organizada polo Club de Natación de Ribeira coa colaboración do Concello, propón 4 distancias: 2.500, 1.250, 400 e 150 metros, segundo a categoría dos participantes. Unha cita xa consolidada no calendario deportivo de Ribeira é que un ano máis aproveita o verán e a relación da localidade co mar para combinar deporte e actividade ao aire libre. O concelleiro de Deportes, Álex Vidal, destacou precisamente a importancia de reforzar este vínculo coa costa a través de competicións acuáticas. O prazo de inscripción xa está pechado, polo que todo está preparado para unha proba que alcanza xa as 31 edicións e que forma parte do calendario deportivo do verán en Ribeira.